Estamos preocupados polo incremento. Si é verdade que estuveron funcionando as medidas de seguridade, sobre todo a Policía Local, incrementamos e reforzamos o servicio incluso con policías de paisanos. Si é verdade que detectaron casos que se corrixiron mediante sancións e, algún local sí que hubo que cerrar e desalojar por un incremento considerable de aforo e seguiremos tomando medidas e esperemos que se estanque esta subida que estamos tendo, porque, si sigue subindo, a nosa preocupación é que nos cierren outra vez perimetralmente e o que conlleva eso, non? Que decir, tamén o cerro da hostalería. Por eso vimos anunciando desde fai moitísimo tempo aos ciudadanos que extremen as precaucións e que tomen as medidas de seguridade que as autoridades sanitarias estableceron para estos casos, non? O alcalde referiuse tamén a que os Sergas ten previsto iniciar novos cribados, o que, segundo el, conlevaría a aparición de novos casos. Me consta que tamén van a empezar a facerse cribados masivos e todos sabemos que cando se empezan os cribados masivos aparecen moitísimos casos, e o que vai facer é aumentar o número de contagios. Esperemos que esos cribados non teñamos positivos e que non cheguemos ao estado que está en algún concello xa limítrofe, non? O alcalde fixo alusión tamén ao gromo do Club Deportivo Boiro, que levou ao confinamento de todos os seus xogadores, despois de detectarse 5 positivos. O Club Deportivo Boiro neste momento están todos confinados, todo o equipo, e, empezamos por un caso, pasaron a 3 e neste momento está todo o equipo confinado, por eso estamos tamén moi preocupados, non?